deixar de facer ruiditos, por favor? Grazas, grazas. E quere deixar de respirar tan forte? Moi ben, don Antonio. Xa están listos os billetes, vale? Xa o agardan en Benidorm. Moi ben, como todos os anos. De acuerdo. Escoítame unha cousiña. Non lle volvo a repetir, ano tras ano. As perchas non son para levar para casa, vale? Nin as toallas, nin os champús, nin as alfombras. Sí. O ano pasado levou o somier. Por favor. Todo feo. Veña, boa viaxe. Que non me entereu, Vale. Nin unha queixa do hotel, quero, Vale. Levaba asiña o vello, antropófago, deses que... Ai, que tal? No, voume poñer mirando para as letras, Fanny. Que tal? Moi buenas. Buenos días. Buenos días. Joder, había xente na cola para o inserso, para traballar non hai, pero para isto hai, Para isto hai un montón. Bueno, vamos alá. A ver, como está, don Eduardo? Que, Bueno. imos de viaxe outra vez, ou? Hai que moverse que caime a casa encima. Bueno, claro, moitos recordos, non? Non recordo o techo, que se me ven o techo. O techo vénseme encima. Pladur. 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 E mire, onde quere ir este ano? Onde imos este ano de viaxe? A ver. Pois... Digo eu, por exemplo. Dime, Andrés. 10 días no Exipto faraónico. Como ve? En Exipto. Exipto faraónico. Teño medo en Exipto. Teño medo que estuven ali e teño medo que veña o cemento, que a area que hai ali. Hai que poñerse a facer unha placa ou algo. Pero mire, Exipto ou non? teño... Dame venidor, como a sempre, dame venidor. Teño unha oferta boísima. A ver. Uganda, 7 Uganda, días. Uganda. Pensión completa e entradas para a reserva natural de gorilas. Donde é? Uganda. Uganda. Pero, e non hai nada fora da provincia de Lugo? Non hai. E que faría en Uganda? Que hai en Uganda? Era, porque ao mellor que hai en Uganda? Home, xa lle digo, hai unha reserva natural de gorilas Gorilas. impresionante. Ah. Non lle gustan os gorilas? Prefiero macarrós con carne. Como de todo. Espere. Eu como de todo. Comí unha vez en Australia canguro. Ca mala suerte que me tocou a bolsa, moi correosa. A bolsa. Pois espere, máis cerquiña. Venidor. Máis cerquiña, Benidorm. Tenerife, con excursión ao Teide. Non me pode rechazar isto. Que Tenerife... líome co horario. Andan bailando cas horas. Métame venidor, como a sempre, venidor. Pero a ver, don Eduardo, que leva Ou algo... toda a vida, leva 30 anos xa, sendo venidor. O mismo hotel, sempre. Sempre o mismo hotel. Vaille traer moitos recordos da súa ex-muller. Hostia, a verdad que íbamos sempre ali. Que, por certo... Aí, a ben. Que tal? Séntate. Que tal, cariño? Moi ben. Marcho! Hola, Fina. Marcho, Hola, que Bernardo. Que tal? Marcho, que isto debe ser unha boda en Chicolino, ali, moi bo.
Fina? Sentado, Hola. sentado. Teño todo preparado, Está todo ready. Ready. Sí. Que tal, Eduardo? Que tal, Fina? Iso... Iso moi estropeado a ortiga. E logo tú por aquí? Que vas de viaxe ti, Eduardo? No, estou nunha agencia de viaxes porque me gustan os calamares a la romana, non te conto. É logo que voy. O de viaxe, o que? Eu tamén. Ou co do inserso que saliron hoxe os viaxes. Que nos separáramos non quere dicir que haxa que quedarse na casa que lle colles a man ao bicho. Pois eu vou con Abelardo a... Sabes a donde vamos? Que este é Abelardo? É Abelardo. Que tal, Abelardo? Vamos a Miami. A Miami. A Miami. A Miami. A Miami. Xa, Mira xa. unha cousa, vaivos encantar, Abelardo. Escoita, Abelardo, vaivos encantar. Vache bailar as cachas en Miami. Tranquilo. Mirad, a Miami Exclusive Experience vaivos encantar. Moi A ben. ver, o hotel máis exclusive, de Miami. Bueno, os restaurantes máis top tamén de Miami. E despois, o avión, en first bid class. No, avión non queremos, Ah, No. E logo por qué? Porque avión xa temos nós. Ai, que tedes avión privado. Sí. Ah, moi ben. É moi que ben, Carai, vale. Abelardo, non te facía nin contrator. Que tonto eres. Que tonto eres. Ten avión. Eu tamén teño pallamero. É que Abelardo Sí. véndelle cremalleras a Amancio Ortega, entonces... Pois vaya ruína, porque eu a Amancio sempre vin con chaqueta de botós. Para! Pazara, vale, va. Abelardo, este Eduardo é o meu ex. Sí, que tal? 30 anos sin ir a outro sitio que non fora Benidorm. Sí. Madre que lo parió. Bueno, o avión non vou levar, porque todo avión dá máis gasto o avión, ten máis rodas moi gastadas. E para volar non fan falta rodas, pero para aterrizar... Métame, eu vou a un hotel, eu vou a Benidorm, pero cuidado o hotel que vou este ano. Contelles aí, como é o hotel? Hotelazo, Boísimo, Como é o hotel? Sí. Ah, por certo, No hotel, que mira, se mira. quere ir ao baño ten que pedir a chave en recepción, vale? A Mari Carmen. Mari Carmen. Quere que yo escriba? Sí, Bueno, Mari por Carmen, en suposto, recepción, pilla a chave. Na Miami Experience todos os traslados son en helicóptero, Porque claro, co tráfico que hai en Miami o helicóptero ali é Claro. un must. Ali é un must. En helicóptero, Claro moi que ben. Sí. Apúnteme a min aí tamén en helicóptero, por favor. Apúnteme en helicóptero. A ver, Apúnteme en helicóptero aí, don por favor. Eduardo, é que o bus deixou a 50 metros do Pero hotel. eu vou en autobús. Claro. Deixou a 50 metros do Espera, hotel. canto hai de estación de autobuses ao hotel? Nada, 5 minutos. Helicóptero. Póñeme helicóptero, me cago en Dios. Helicóptero. Bueno. Como Pero- queiras, pero o helicóptero... Quere helicóptero da estación de autobuses ao hotel? Helicóptero. Ponlle helicóptero con aspas grandes diante, pequeniñas atrás. Unha grande arriba e unhas pequeniñas atrás. E chofre. Méteme de chofre porque senón... Piloto. Son Piloto. cartos tirados. Méteme helicóptero, logo vamos en helicóptero, vamos tú en helicóptero, vamos en helicóptero. Ya. Son 50 metros, pero 50 metros para matarse bastante. Vamos a andar chorando. 5 días que teño para desconectar. Bueno, aténdeme aquí, por favor. O desayuno, por favor, que lle carguen bien, Porque eu son das que me levanto con moitísima fame. A ver, en Miami Ya o sé que soy de almuerzo- levanta a bailar. Que va a ser más complicado. Porque, digo, porque la cachapa...
mire unha cousa, é que ali o almorzo é un más tamén, como É helicóptero más. igual. De feito, pode incluir a Breakfast Full Experience. Vaya orquestaza, vaya orquestaza. Habrá, vaya orquestaza. Joder. Habrá más full Flicktour e a Pillos Caracas e a Miami Sound Machine. Podes te meter no teu? A Breakfast Full Experience, Ah, pero pois vou dicir unha cousa, que non sei como dicirlle isto, que isto o único que ten un recargo de 950 euros. E non pasa nada, 950 euros. Pero que lle carguen ao sobao, porque a mí gustame mollar o sobao no leite moito. Perfecto. Don Eduardo, vostede, almorzo básico, non? Como sempre. Leite con galletas, café na máquina, non? No, no, no. Méteme breakfast full spinning. No. Breakfast full in blizzard. No, o que pasa que ese- Breakfast full in blizzard. Turbo TV. Vou desayunar, ou acabar de desayunar, almorzar e depois breakfast. O que pasa, don Eduardo, que ese pack é só para Miami, non para Benidorm. Eso é Miami, non é? Claro. Desanóteme de Benidorm. A la mierda, Benidorm. Bueno. Métame Miami a mí tamén. Métame Miami. Apúnteme, inserso a Miami. E mira, Beach. e isto todo de Miami, como lle chaman? Pois isto chamámoslle 183.400... Benidorm. Pois Bueno, non- espera porque este é o vos, espera. Canto é deles, canto é? 183.400 euros. Non son cartos, Eduardo, porque dúas personas, 10 días... Bueno, 183.400 cada un. E son 5 días. Claro, hai 5 días. O Bueno. meu é menos, porque é o voo máis sencillo, non? Non é caro, para min non é caro. A ver, Eduardo, vostedes Baixa serían moito, 34.740. Como? 34.740 euros. Na moneda de Uganda. No. Euros. Euros. 34.000 euros. Cantos días son? 5 días. Son 5 Unha días. escapadita. É que 5 días en Miami son moitos días. Vamos lle baixar días. A ver, canto. Vamos lle baixar días. Ponme 3/4 de hora. 3/4 de hora. Don Eduardo, 3/4 de hora, É Miami. que Miami é beach e non beach. A ver, que Miami... Ponme unha hora, veña, ponme unha hora. A ver. Unha hora e cuarto, veña, hora e 10, hora e cuarto. Así baixa moito, claro. Unha hora e cuarto, 8.300 euros. Que? A ver, Eduardo, ti queres ir a Miami? Si nós vamos a Miami, podes vir con nós e vamos os tres a Miami. A ver, a Miami... Só habería que estar, Abelardo, moi ben organizados. A ver, Só perdón, habería que... perdón. E sempre a luz encendida. Perdón, pero a Miami Exclusive Experience é moi exclusive só para xente VIP. E é moi experience. É moi Isto experience sí, e é moi VIP, experience. só para xente VIP. Só para VIP. pero don Eduardo prefire- Naranja, escribe fino, big cristal, escribe normal. Big. Don Eduardo, vostede prefire Benidorm, non? Sí. No, eu... Que xa está como na casa. No, me cae. Vamos os tres. Vamos os tres. O único... Por mí non hai problema. Vamos os tres. O único que non vai a él. Como non vai ir el? Que non vai ao vello. Que vello? O vello... Abelardo. Abelardo. Como non vai a ir Abelardo? E por que ten que ir a Abelardo? Porque é o que tan os cartos, Eduardo.
Perdona, que como iba ca camiseta de Harry Potter, igual non é ben. Abelardo ten unha tarjeta que se chama Kit Kat. Carallo, Kit Kat. E saca a tarjeta esa Kit Kat e fai o que lle dá a gana. Así? Estás aí a carteira, Abelardo? Non vai ter, mira como se levanta el solo, é espectacular, Sin apoio, e sin facer ruidito. Aquí ten a tarjeta, a Kit Kat. Pero isto é unha chocolatina. Un Kit Kat. Un Pit-Pat. Don Abelardo. Filla, a filla. Pero que fai aquí molestando a esta xente? No, a mí non me molesta, Como me vai molestar a mí un fulano con 200 millóns de euros no banco? Non me molesta, nadiña. Quen ten 200 millóns? Abelardo. É multimillonario, díxeme. Ai, que gracioso, agora di eso. A semana pasada era bispo de Mondoñedo. Ai, ai, ai. É que escapa da residencia, traballalle moito a cabeza. Veña comigo, Abelardo, veña, tire, Abelardo. Sinto. O obispo de Mondoñedo fai as cremalleras a Mancio Ortega. ¿Qué? Sabes que che dixo? ¿Qué? Pajaritos a bailar cuando acabas de nacer y colitas de mover, chin, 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 chin. Para un pajarito ser, este baile es de bailar, que a todo el mundo le